Muy bo día a todas e a todos. Teño que comezar dicindo emocionadas e os felices que estamos por volver a casa, porque aquí comezou todo no ano 2018. Tiñamos moitas ganas de que as mulleres que opinan volvesen ao seu lugar de orixe, que é o Teatro Principal. Con esta sexta edición xa comprobamos que sí, as mulleres que opinan son perigosas, aceptan vir a Pontevedra a falar, pero tamén a escoitar. O que serviu foi para tecer redes entre compañeiras de profesión e entre moitas persoas que descubriron a novas mulleres as que seguir e a través das que informarse e a través das que pensar coas súas opinións. Eu estou moi orgulloso de que Pontevedra acolla este foro, polo tanto, sigue sendo necesario eventos como este, foros como este, porque, inda que sea de maneira lenta, si se va introduciendo conceptos que son absolutamente fundamentales para conseguir una sociedad más justa y solidaria. Ciertamente hay mucho que cambiar, pero quiero ser optimista. Négome a ser pesimista. Que hay que ser reivindicativas, activas, ponerse de pie en el centro, seguir reivindicando. Esta batalla fermosa que é de palabras, que é de principios, que é de proxecto, que é de ideas, que é transformadora, é a máis grande nunca creada. E polo tanto vai a gañar, eu o teño claro, como é posible que alguén non se apunte a lograr a igualdade entre as mulleres e os homes e as mulleres. Por iso é tan importante que todo isto que contamos non é contra los hombres, sino a favor de todos. Es que la mirada femenina no es ni mejor ni peor, pero es distinta. Y lo que proporciona es que veamos la totalidad del mundo. Hay que superar el victimismo, hay que superar la queja, hay que hacer la denuncia, pero desde luego hay que reivindicar y desde luego no hay que quedarse quieta.